vamos a partir dunha situación moi desigualada entre diferentes zonas e vamos a rematar cunha situación moito máis igualada entre zonas máis urbanas e zonas máis rurais. Podes ver aquí, bueno, o avance que representa e decir que ese 6% é que vai a quedar desatendido, vai haber actuacións para buscar que se poidan dotar conexións alternativas, por exemplo, mediante satélite, con calidades e prezos razonables, non prezos elevados, como pode ser conexións satelitales que existen a día de hoxe. Que imos facer para cadar estes obxectivos? Pois, bueno, temos definidas as líneas estratégicas, desenvolvemento de infraestructuras, actuacións facilitadoras do despregamento e fomento e incentivación da demanda. Digamos, mediante o que nos contaba antes Óscar, que unha vez que se ten internet, que se pode facer con ele, non? Bueno, na liña de desenvolvemento de infraestructuras, que é a máis importante do plan, podemos ver esas 5 actuacións que a continuación les detallaré con un poquinho máis de calma. A liña 2 é para intentar que os desplegamentos se volten máis doados, máis económicos, máis áxiles. Para isto preténdese buscar estrategias que permitan optimizar o uso de canalizacións, é dicir, canalizacións existentes que poidan ser compartidas, que poidan ser reutilizadas, optimización do uso de emplazamentos mediante comparticións, o que falaba antes Pablo, de que Retegal pode arrendar, pode proporcionar espazo en torre a diferentes operadores, estrategias de integración coa contorna para que evitar que estas torres que se montan resulten agresivas, que resulten, que estropeen un pouco este entorno rural. Continuar ampliando a información sobre a situación de banda larga. Para isto temos esa ferramenta que comentaba antes de o registro de demandantes, no cal estamos recibindo moitas consultas, moitas suxerencias de xente que nos di, bueno, mira, aquí, dinos isto tal operador, como podríamos facer. Estamos intentando ter a situación dende a mando da cidadanía. E, bueno, despois actuacións como pode ser a coordinación cos concellos. Isto explicarelles despois porque non sei se hai algún representante de concellos aquí a parte de Abegondo, pero vamos a realizar unhas jornadas formativas xa agora no mes de setembro para concellos. De acordo? A liña 3, que falábamos, fomento e incentivación da demanda, importante. Agora mesmo hai unha subvención en marcha, vai a comezar en nada, para subvencionar os costes da conexión de banda larga. É unha subvención que permite a familias con un determinado nivel de renda per cápita obter unha subvención da Xunta de Galicia que lle permite aforrarse unha porcentaxe importante do que é a conexión de banda larga, de acordo? Podría chegar ata 180 euros de aforro nun ano, 12 meses. E outras estrategias como son a capacitación e o acercamento dos usuarios a banda larga. Este tipo de actuacións podese ver aquí mesmo en Abegondo. Temos a aula CEMIT, na cal se imparte formación a usuarios de cara a que pouco a pouco se vayan integrando, similar ás antenas da Deputación, non? Pouco a pouco vayan teniendo capacidades, porque é certo que a demanda é maior da que queremos, só que moitas veces existe un grande desconocimento de para que isto me serve. Unha vez que lle mostras a xente para que lle sirve, incrementase a demanda de servicios, de acordo? Bueno, todas elas, período de execución desde 2010 ata 2013, e agora vamos máis polo miúdo coa liña estratégica 1, que é a máis gorda, por decirlo de algún xeito, non? Dispón dunha dotación orzamentaria de 102 millóns de euros en 4 anos, está dividida en 5 actuacións, 4 das cales xa están en marcha. Son unha actuación pelo despregamento de redes fixas que se basa na extensión de fibra óptica ata os núcleos con maior demanda de extracción de Galicia, que ven sempre aqueles núcleos que teñen unha forte presencia de servizos administrativos, servizos comerciais e tal, pero dentro daqueles que non tiñan previamente calidade no servizo. É dicir, non estamos falando, a maior demanda desatendida non estamos falando das cidades, estamos falando de moitas veces capitales de concello pequeno, ou incluso non sendo capitales de concello núcleos que por certas características acumularon ali, porque eran un cruce de camiños e máis, acumularon ali comercio, acumularon o centro de saúde, a farmacia e poboación, non? Este tipo de núcleos son o ámbito de despregamento de redes fixas. Esta actuación, que contaremos despois, realmente ten impacto neste territorio de Mariñas de Tanzos. A segunda actuación, potenciación do operador público Retegal.
tamén a veremos despois máis polo miúdo, pero a Xunta de Galicia ten unha empresa pública, Retegal, que no seu momento estaba dedicada casi exclusivamente á distribución da sinal de televisión. A través dunha serie de investimentos que totalizan máis de 30 millóns de euros, pois dotouse de fibra óptica a unha serie de torres, comentaban de Pablo, xa estaba dotouse de fibra óptica a unha serie de torres en puntos moi estratégicos, en puntos moi elevados, que permiten distribuir o rango de banda a zonas moi amplas do territorio, construíronse e reforzáronse máis torres para permitir albergar máis equipamento nelas, máis casetas para dotación de grupos electróxenos para permitir maior disponibilidade, que non haxa caídas cando hai tormentas, etc. O despregamento de redes de nova xeración, este sí que afecta a aquelas localidades máis poboadas diferentes das 7 grandes cidades galegas. Estamos falando de cidades do que pode ser o tipo de, nesta zona, pois Pastoriza e Garceixo, Abarcal en Cambre, non sei, este tipo de núcleo xa de unha certa entidade no cal se están a desplegar redes pois dunha capacidade de máis de 100 megas por usuario, de acordo? E a última, que é unha rede que agora mesmo ainda é unha actuación na cal se fixo unha primeira parte no sur de Lugo, pero agora se está a levar a cabo a adxudicación todavía da global para toda Galicia, que é o despregamento de redes en fíos. Esta, como les digo, está ahora mesmo en proceso de concurrencia competitiva para a súa adxudicación. Cal é o impacto nesta zona, nestes concellos que conforman o territorio do GDR Mariñas Betanzos. Cal era a situación de partida? Un 26% da poboación deste territorio non contaba con cobertura de banda larga, pero iso non era o máis grave, por decirlo de algún xeito. O máis grave era o desequilibrio interno que xa se dá dentro do propio GDR. Temos concellos que, bueno, non puxen os nomes, poden conseguir, despois xa lles contarei como poden conseguir a situación do seu concello, pero, bueno, non puxen os nomes, pero creo que máis ou menos cada un sabe en que situación está o seu concello. Temos concellos que estaban preto do 90%, do 85% para arriba de cobertura, e temos concellos que non chegaban nin ao 10%. Veise claramente que dentro do territorio do GDR existe unha grande diversidade. Tamén é certo que os concellos que conforman este GDR son bastante distintos entre sí. Temos concellos de 35.000 habitantes e outros que apenas chegan aos 2.000, se non me equivoco, non? Hai unha divergencia moi grande. É dicir, que estamos falando? Que dentro, 26% sin banda larga, pero en casos no que temos máis do 90% sin banda larga en alguns concellos. Hai unha diferencia moi grande, un rango moi amplo entre aqueles máis desenvoltos en tema de acceso a banda larga e aqueles menos desenvoltos, de acordo? A actuación de despregamento de redes fixas, que lles comentaba antes, consiste pois en levar a chegar a fibra óptica a núcleos. Unha vez que a fibra óptica se atopa nun núcleo, permite unha cantidad de potencialidades de desenvolvemento de redes de banda larga a partir dela, tanto mediante redes fixas, redes en fíos. Digamos que o importante é ter o canuto, que mencionaba antes Alberto, o canuto o máis próximo posible. Unha vez que tes ese canuto aí, podes levantar redes sobre él de diverso tipo que che van a dar cobertura de banda larga. En concreto, o financiamento desta actuación da que le beneficiaría Telefónica consiste solamente en subvencionarles o despregamento da fibra óptica e obrigaseles, en contrapartida, a, por os seus propios medios, garantir que nos núcleos nos cales chegan coa fibra óptica dan cobertura de 10 megas, con evolución en breve a velocidades superiores. De acordo? 4.500 habitantes no territorio do GDR Mariñas Betanzos se verán beneficiados. Os núcleos teñen aí, como verán, todos os núcleos son núcleos dunha certa envergadura dentro de calquera dos concellos, son núcleos dos que albergan, pois iso, como decía, poboación, servicios públicos, comercio, son aqueles núcleos que actúan un pouco de cabeceiras, de acordo? Que investimento vai supor isto? Pois alrededor duns 235.000 euros de fondos públicos neste territorio. A subvención é ao 23%, o cal o resto debe aportar Telefónica, que aportará, pois, entre público e privado, 1 millón de euros, aproximadamente. Esta actuación, bueno, son dúas, que axunto nunha porque están moi vinculadas. A potenciación do operador público Retegal vai directamente vinculada ao despregue de redes en fíos. Por qué?
porque para desplegar as redes de banda larga sen fío se vai a empregar estas infraestructuras que mencionábamos antes de regar, esta fibra óptica, estas torres, nas cales se instalarán os equipamentos necesarios para dotar de cobertura. Esta actuación, no que se refiere a red de LAN, xa está en execución, xa se estendeu fibras, xa se construíron moitas torres, continúa, vai continuar ata 2013, pero na segunda parte, no despregamento de redes sen fíos, se ben se fixo ano pasado unha primeira actuación concentrada no sur de Lugo, a global, a que atenderá tamén a esta zona, todavía non comezou, está convocada, está en proceso de resolución para coñecer que será o beneficiario e que a partir de aí se poda comenzar a desplegar. As previsións din que neste propio ano, en 2011, xa estará este tema pois adxudicado para que poidan comenzar os desplegamentos, de acordo? Isto, o que lles digo é a exigencia mínima que se plantexaba para poder optar era ofertar cobertura de 2 megas en sentido baixada e 512 CAS en sentido subida. É dicir, esta é a habilidade mínima. De aí para arriba poderá haber opcións superiores, de acordo? Que alcance ten esta zona? Uns 20.000 habitantes. Non puxen os núcleos porque son centenares. De todas formas, como lles digo, despois lles facilitarei un contacto para que poidan saber se o seu núcleo, a súa parroquia, ou toda a actuación da súa asociación, etc., cal é a previsión que ten, de acordo? Pero, bueno, era inviable porque son centos e centos de núcleos no territorio. Estimacións de investimento? Pois, mediante un cálculo estimativo, podemos falar de alrededor de 1.100.000 euros de fondos públicos neste territorio e que representaría a solución de un 40% máis ou menos, uns 3 millóns e pico de euros de investimento total público máis privado. De acordo? Que vamos a conseguir con todo isto? Pois, bueno, partimos do 26% de banda larga, 74 con, a día de hoxe xa se despregaron diversas redes fixas das que lles mostraba antes, xa entraron en funcionamento, xa estamos nun 79%. A finais deste ano esperamos rematar nun 82,5% de cobertura e a finais de 2013 contamos con máis de un 93% de cobertura prevista obrigatoria, é dicir, podría incluso ser unha cifra maior dependendo da resolución da convocatoria actualmente en marcha. Ademais, como falábamos antes, moi importante, as diferenzas dentro do CDR van se reducir moito. O rango que antes iba dun 1,85 ata menos dun 10, é dicir, dun 80% de variación, vai quedar reducido a menos dun 10% en todo caso. O ámbito obligatorio desta actuación en marcha obrigaba a cubrir como mínimo 80% de cada concello, perdón, 80% das zonas sen servicio de cada concello. E de aí para arriba, melloras que poidan propoñer os operadores. Entón, isto que nos vai permitir? Vai nos permitir que esa diferencia que había entre aqueles concellos máis poboados e aqueles concellos máis rurais e máis montañosos e demais se reduza moito, se quede nunha situación moito máis de cohesión territorial e de equilibrio, de acordo? De novo decir que, ainda que estemos falando de máis de 93 e tal, sempre se vai buscar a cobertura do 100%, ben sexa polas asociacións do plan, que lles mencionei, ben sexa pola seguinte que quedaría de universalización da banda larga. Outra actuación que é conceptualmente bastante distinta é